En marzo de 1856, en Galicia, compartir mesa foi un acto revolucionario. Durante unhas horas, unha carballeira de Santiago converteuse nun problema para o poder. Foi o banquete de Conxo. Non foi un simple xantar. Galicia viña de pasar fame, fame de verdade, malas colleitas, miseria, motíns, soldados nas rúas. En ese clima aparece a idea duns estudantes da Universidade de Compostela organizar un banquete cos obreiros e artesáns da cidade. Pero cun detalle, os estudantes, moitos deles de familias podentes, ían servirlles eles a comida aos traballadores. Hoxe pode parecer simbólico, daquela era dinamita social. Tanto que o exército rodeou toda a carballeira de Conxo por medo a unha insurrección popular. Alí estaban mozos que co paso dos anos marcarían a historia de Galicia. Os poetas Aurelio Aguirre e Eduardo Pondal, o médico e político Luís Rodríguez Seoane, e hai quen di que mesmo unha Rosalía de Castro de só 19 anos puido estar en Conxo. Entre brindes e discursos falouse de igualdade, liberdade e dignidade. A data era simbólica, 10 anos despois do asasinato dos coñecidos como mártires de Carral, os soldados que se levantaran en Galicia contra o goberno de Narváez. Demasiado para a época. A Igrexa chamou ateo a Aurelio Aguirre e a Audiencia da Coruña quixo deportar a Pondal e ao propio Aguirre ás Illas Marianas, unha colonia española no Océano Pacífico, ao outro lado do mundo. Evitouno o informe do fiscal. Baixo aqueles carballos compartiuse o pan e moitos historiadores ven aquel día como un dos primeiros latexos do galeguismo e do rexurdimento.